Horas diarias de aillamento sin actividade, unha tortura, e non insinúo, estou afirmando, é unha tortura, nas cárceles galegas estáse torturando as persoas internas, é unha afirmación, e o peor é que está consentido polo goberno do Estado, polo goberno galego, que non teñen ningún interés en comprobar a situación. Si se da veracidade desa situación, poñer inmediatamente os medios para que as cárceres sean lugares de reinserción para as persoas. Porque calquera que sufra tortura e malos tratos na cárcere, o que vai a sair é con unha actitude contra o sistema, porque o sistema non o acepta. O sistema non o acepta e, polo tanto, a situación non se corrixe. Eu creo que o goberno galego debería ser o máis interesado en demostrar que en Galiza se cumpren os dereitos humanos dentro e fora das cárceres, dentro e fora das institucións. Se chega incluso, hai denuncias de pacientes, de persoas internas en institucións penitenciarias que non se lles leva ao hospital as consultas dos médicos especialistas, aducindo, por exemplo, que non teñen coche, cousas absurdas, totalmente absurdas. Pero en contestación xa o señor Tellado, que nunca defrauda, dende logo, señor Tellado, os maltratadores non son os funcionarios, o maltratador é o Partido Popular no Estado e en Galiza, que permite, consinte e ampara as torturas nos cárceres galegos e nos cárceres do Estado. O Partido Popular un centro penitenciario, señor Tellado, non é un museo. Esa simple insinuación o deixa a vostede o nivel que se merece. Un centro penitenciario é algo moi serio, donde o goberno debería implicarse para que as persoas que salgan de aí salgan insertadas e salgan con futuro nunha vida libre, non para castigalas eternamente. Porque vostedes son os culpables, porque ahora van a votar e van a pulsar o botón de que non se comproben as torturas nas cárceres galegas, igual que votaron que non se lle dera medicación aos enfermos da hepatitis B, C. Polo tanto, vostedes son os responsables do que ocurre cada vez que premen ese botón. Eu vou apoyar, dende logo, a emenda do BNG, porque eu entendo que sería o vicepresidente máis interesado en reclamar en nome do goberno galego esas visitas para esa comprobación das situacións de tortura e malos tratos nos cárceres galegos. E xa para rematar, señores do Partido Popular, vostedes son os máis interesados en que esta proposición non de lei vaya adiante, posto que xa teñen moitos membros nas cárceres e terán máis. Polo tanto, voten a favor, porque lles beneficia a vostedes. Señora Martínez, a expresión... Perdón, por favor, perdón.